Bueno, pues nada, bo día a todos. Vou ler o decreto da alcaldía. En exercicio da facultade recoñecida no artículo 21.1 e da lei 7/1985 do 2 de abril reguladora das bases de réxime local, resolvo. Primeiro, convocar para as 11 horas do pleno luns, día 1 de decembro de 2025, sesión ordinaria do pleno municipal, cuxo orden do día estará integrado por os seguintes puntos. É dicir, cambiouse, tuvo que mudarse a data do pleno, porque o anterior que se iba a cerrar, o pleno ordinario, estaba de baixa o secretario, entón tuvouse que hasta que nos habilitaron un novo secretario, o señor Llorente, que ao cual agradezo públicamente as molestias que estamos ocasionando vir aquí a resolver os asuntos que temos pendientes. Entón, convocouse con fecha de hoxe. Dentro de orden do día, o primer punto está ratificación, cambio de data e hora, sesión do pleno ordinario. Por o motivo que acabo de explicar, temos que votar a modificación, o cambio. ¿Algo que decir? No. Pues procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? O segundo punto é a aprobación das actas das 5 sesións anteriores: 22 de maio, 8 de xulio, 18 de setembro, 30 de setembro e 16 de outubro de 2025. Voy a palabra a los grupos. ¿Algo que decir? ¿Ustedes? Sí, vamos a ver, cuando se falla a convocatoria normalmente o que se facía é dar as actas no momento, mandar as actas, cando se manda a convocatoria do pleno, das as actas para poderlas mirar, non ter que vir a buscarlas ao Concello. Eso nos ustedes levábamas. Despois, respecto ao pleno 18, a fecha de celebración foi o 18, no pleno decreto ven que foi o 17. Que data concreta non tiña ali? O 18. 18 de setembro. Sí. Simplemente para que as cambien, claro. Nós tuvemos o pleno 18 e ven o 17. La convocatoria pone... ¿Y cuándo se celebra el 18? 18. Cambió el 17 por el 18. Sí, bueno, simplemente es cambiar, claro. Si se hace las actas no se puede... Bueno, tamén sería bon que se supera que non foi un error, o sea, que foi unha negligencia, porque se votou urgencia nas mocións, despois un edil que xa se marchaba, seguiu votando, cousa que jamás se viu, por eso hubo que repetir, no pleno ese. Yo que repetir. Porque non debía votar. E nada máis, sobre iso, nada máis. Entón, sometemos a votación, a aprobación das actas. Eu creo que simplemente as teñen que cambiar, non hai que someter a esa votación. Bueno, si se está de acuerdo, no sé si hay que... Vamos a ver, las actas las redacta el secretario, pero... como no he estado en el pleno... Claro, hay que cambiar más cosas. Pone ordinario cuando fue extraordinario, o sea, que había que cambiar todo eso. Pero siempre no estamos hablando, todo del 18 para que... Sí, estamos hablando del 18. No, ahora estamos hablando del 30 del 9. ¿Aquí qué pasa? El 30 del 9. El 30 del 9 que pone que fue extraordinario y una parte pone que es ordinario. Ah, vale. ¿Y cómo fue? ¿Ordinario o extraordinario? Extraordinario. Eso es extraordinario. Entonces arriba donde pone... Y en el otro igual. ¿Cuál es el otro? 16 del 10. Ordinario... No, en el 16 del 10 yo tengo aquí ordinario y ordinario. Es Pero es extraordinario. Es extraordinario. O 16 o 10 es extraordinario. Ah, que es extraordinario el pleno, sí, lo vamos a ver el 16. Yo simplemente cambio las actas, si le parece. 16 de octubre, sí. Son extraordinarios, non ordinarios. Ya lo modificamos entonces, ¿no? Independientemente de la modificación, si están de acuerdo co contido das actas, digo si votamos a favor, en contra, como querades facer. Las modificaciones A están modificación é simplemente modificar a data, falamos do contido. Vale. Pues sometemos a votación. Sí. Sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao punto do orden do día número 3. Aí pon creación e atribucións da Xunta de Goberno Local. Bueno, isto é un erro porque a creación da Xunta de Goberno Local xa estaba aprobada en plenos. Simplemente agora o que imos facer é dar conta das atribucións da Xunta de Goberno Local.
Entonces, bueno, pois... Saltamos o punto. Porque é o que llevamos a decir, non, claro. Se saltamos ese punto, porque xa foi noutro pleno. Non, pero bueno, pero no punto este, no punto número 3, non que non votamos a creación, sino dou conta das atribucións da Xunta de Goberno Local. Vale, entonces, proposta da alcaldía, propónse por esta alcaldía ao pleno a creación da Xunta de Goberno Local. Neste caso xa non é así, porque xa estaba dado conta, simplemente lemos as atribucións. E as atribucións son, primeiro, dirixir, inspeccionar e impulsar os servicios e obras municipais. Punto número 2, o desenvolvemento de xestión económica de acordo co orzamento aprobado, dispoñer gastos dos límites da súa competencia, concertar operacións de crédito con exclusión das contempladas no artículo 177.5 dos textos refundidos da Lei de Facenda Local, sempre que aquelas estén previstas nos orzamentos e o seu importe acumulado dentro de cada exercicio económico non supere o 10% dos seus recursos ordinarios, salvo as de tesorería que lle correspondería cando o importe acumulado das operacións vivas en cada momento non superen o 15% dos ingresos correntes liquidados no exercicio anterior. Ordenar pagos e render contas, todo iso de conformidade co disposto na Lei de Réxime das Facendas Locais. 3. Aprobar a oferta de emprego público de acordo con o orzamento e o personal aprobados polo Pleno, aprobar as bases das probas para a selección do persoal e para os concursos de provisións de postos de traballo e distribuir as retribucións complementarias que non sexan fixas ou periódicas. Punto número 4. As aprobacións dos instrumentos do Plan de Desenvolvemento de Plan Xeral non representadas atribuídos ao Pleno, así como dos instrumentos de xestión urbanística e dos proxectos de urbanización. Punto número 5. O outorgamento das licencias, salvo as que as leis electorais atribúano expresamente ao Pleno ou a Xunta de Goberno Local. 6. Ordenar a publicación, execución e facer cumprir os acordos do Concello. En consecuencia, con canto procede, propoño ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. A aprobación será dada. Simplemente dar cuenta. Simplemente dar conta. Dar cuenta de las atribuciones como las ha delegado al alcalde. Porque xa estaba aprobado a vez anterior. Estas son as delegacións que o alcalde fai na Xunta de Goberno Local. Pasamos ao punto número 4. Coñecemento da resolución do alcalde en materia de nomeamentos de tenentes alcalde e membros da Xunta de Goberno Local. Vamos con nosotros aquí hablando del territorio. No, eso después. Ahora mismo simplemente tienes que dar cuenta de los tenentes de alcalde y de los dos miembros de la Junta de Gobierno Local. Y como dice que quieres cambiarlo, para decir que se va a dar un por decreto, ¿no? Hay que dar cuenta del decreto simplemente. Bueno, bien, pues, como estaba confeccionado, pues bueno, están aquí figurando aún los anteriores miembros, entonces simplemente... No, olvídate de esto es simplemente, esto es la creación de la Junta de Gobierno. La Junta de Gobierno Local. Entonces, ahora mismo tienes que dar cuenta de los dos tenientes de alcalde que han nombrado y de los dos miembros de la Junta de Gobierno Local. Has dicho, bueno, que quieres modificarlo, pues que vas a hacer un nuevo decreto que vas a modificar, pero es simplemente dar cuenta, ¿sí? Dar cuenta de lo que... dar cuenta. Eso es bien. Tienes que dar cuenta de los miembros porque vas a pegar. Entonces, de acordo co establecido no artículo 121 e 2 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladores da base da réxime local nomea os membros da Xunta de Goberno Local. A don Isaac Federico Vidueira Pérez. Pérez Vidueira. Don Isaac Federico Pérez Vidueira. E doña María Ángeles Alonso Veleda. Primer teniente do alcalde, Isaac Federico Vidueira Pérez e María Ángeles Alonso Veleda. Bien. Entonces ahora o que se vai facer no punto... No, pero es o punto número 9, non? No, mírate. No punto ya, nos volvemos a hacer. Lo que tienes que decir es que dijiste que queréis hacer un nuevo decreto de gobierno. Sí. Eso, que vas a hacer un nuevo decreto esta semana para nombrar más miembros. Sí, con fechas de martes o miércoles, como tengo atribuciones el secretario que para eso, pues vamos a emitir un nuevo decreto para confeccionar a nova Xunta de Goberno Local. Estaban antes anteriores, van a estar novos, ¿no?
Entonces, como saque o decreto, quedan nomeados. Yo non debo un momento agora mesmo, perdone. Discúlpeme, pero perdone. Vamos a ver, estábamos anteriores non había xunta do goberno local. Non había xunta, antes. Claro, entonces como se van a retirar os anteriores, se non había? Non, o único que facemos é, con un decreto, crear a nova xunta de goberno local. Estamos creando aquí. Está aquí. Non estaba creada. Non sei agora o que estamos Aquí hay facendo. un nombramiento y está aquí. Y están mal los apellidos. Nombramiento. Tú me has dicho a mí que querías ampliar la Junta de Gobierno local. Esa es otra Lo que hemos cosa, hecho son vale. dos nombramientos y que vas a hacer un nuevo decreto para nombrarlo. Vale, como ahora mismo concejal. queda, ahora en el pleno de hoy van a quedar este nombramiento que acaba de decir. Sí. Después va a hacer otro decreto donde va a nombrar más. Exacto. Eso es lo ¿Dónde se va a quedar? eso es lo que quiero decir. Eso es simplemente lo de... Un nuevo decreto. Vale. Ya se atribuciones y todo lo demás. Bueno, las atribuciones Se ya las hay. están puestas. As atribuciones son Es que son las que tiene el alcalde, no puede delegar otras. claro, que son delegables por parte do alcalde. No, claro, sí, por eso. Se dar cuenta simplemente, pero no me entendía. Pasamos ao punto número 5, que hai mocións, non sei se hai alguna moción de urxencia. No. Primero la moción era de... Pues eso al final. Vale, entonces, se non hai ninguna, que teñen aquí a palabra ao BNG porque ten presentadas unhas mocións que procedan a súa lectura. A primeira moción é sobre a falla de persoal médico no PAC de Viana e a falla de sustitución tamén do persoal médico no centro de saúde. O centro de saúde de Viana do Bolo presta atención á poboación duns 2.800 habitantes repartidos en 54 núcleos de poboación nuns 256 km². Para atender a dita poboación existen 3 profesionais de medicina de atención primaria en xornada ordinaria. O noso concello conta cunha poboación moi envellecida e unha grande extensión con moitos núcleos de poboación, algúns moi distantes da capitalidade municipal. Polo tanto, a falla dun profesional trae consigo graves problemas na atención médica das veciñas e veciños. Para a atención pediátrica, contamos cun médico puericultor que atende un día a semana en Viana. Dende o Sergas parece xa unha norma que non se sustitúe as ausencias dos profesionais médicos de atención primaria en Viana, polo cal a atención médica vese moi afectada ao ter que atender ás veciñas e veciños un número menor de profesionais. A esta situación únese a falla de servicio pediátrico que prestaba este puericultor, xa que hai tempo que non presta esta atención tan necesaria para as nenas e nenos de Viana e incluso de Vilariño de Conso. Por outra banda, neste mesmo centro de saúde de Viana funciona o PAC de Viana, que atende ás veciñas e veciños de Viana, pero tamén aos de Vilariño de Conso, fora do horario ordinario. É dicir, tarde, noite dos días laborais e os días non laborais. Este servicio do PAC ten asignado para a atención unha persoa facultativa, é dicir, un médico e unha persoa de enfermería para atender unha poboación dunhas 3.400 persoas repartidas en 456 km² e 68 núcleos de poboación. Unha dotación un pouco xusta dada a dispersión da poboación e as grandes distancias por estrada de montaña con comunicacións moi complicadas. Para a sorpresa da veciñanza que transmitiu o BNG o pasado 8 de novembro, o Sergas non enviou ningún profesional facultativo a Viana para prestar o servicio no PAC, polo que a poboación destes dous concellos tiveron sin atención sanitaria médica durante un día. Para o BNG, esta actitude do Sergas para o centro de saúde e o PAC de Viana é moi grave, pondo en risco a veciñanza de Viana do Bolo e de Vilariño de Conso. Dende o BNG mostramos unha vez máis a repulsa por esta actuación da Xunta do Partido Popular presidida por Rueda que pon en risco esta atención sanitaria das xentes do rural e, polo tanto, a saúde das veciñas e veciños de Vilariño e Viana. A Xunta do PP dalles igual que a poboación rural teña acceso a unha sanidade pública de proximidade e de calidade. Polo todo anterior, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno do Concello de Viana do Bolo a adopción dos seguintes acordos: cubrir as prazas de persoal médico do Centro de Saúde de Viana que se ausente por outro profesional médico, incrementar os días semanais de atención pediátrica en Viana e prover con outro profesional pediátrico a ausencia do persoal facultativo. 3. Asegurar de forma inmediata e continua a presencia de persoal médico no PAC de Viana perante o período de funcionamento de dito PAC. E 4, dar traslado destes acordos ao Conselleiro de Sanidade, ao Presidente da Xunta de Galicia e aos portavoces dos grupos políticos do Parlamento de Galicia. Algo que decir o Partido Popular? Nada, non temos nada que dicir. Sabemos que hai de baixa, como pasa aquí tamén moitas veces, que estamos, por exemplo, sin secretario, que nos ten que vir de Ourense,
Nada máis, si nos gustaría que se mandaran sempre, e que poderán vir outro, que ten que estar disponibles, os médicos ou enfermeros ou quen sexa, nada máis. Ben, procedemos todos a votar esta moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Seguinte moción. A seguinte moción é para instar a Xunta de Galicia a cubrir de xeito urxente todas as prazas de médicos especialistas do Distrito Sanitario de Valdeorras. O Hospital Público de Valdeorras, inaugurado no 1984, supuxo un fito trascendental para a veciñanza da comarca. Un servicio vital para a sanidade pública que foi medrando pouco a pouco ata chegar a ser un pequeno gran hospital. Durante anos, o Hospital Público de Valdeorras era un ente autónomo que ofrecía á poboación prácticamente todos os servicios sanitarios necesarios. O noso hospital chegou a ter 401 traballadores no cadro de persoal, con 62 facultativos médicos, xefaturas de servicio e xerente. O 20 de marzo de 2018, o Parlamento Galego, só cos votos do Partido Popular, aprobou a reforma da Lei de Saúde de Galiza. Valdeorras deixou de ser unha área sanitaria e pasamos a ser un distrito integrado na área sanitaria de Ourense. Comeza entón a perda de servicios sanitarios na comarca e os continuos recortes longamente denunciados. A poboación do rural, a máis envellecida e necesitada de atención, é alonxada da atención hospitalaria. Masifican os hospitais de área, o que xera máis listas da garda e envía os pacientes a centros privados concertados. A perda de especialistas e servicios sanitarios sigue avanzando. Unha de cada 3 plazas de especialista está vacante. A dirección recoñece aos sindicatos que faltan 22 especialistas. Por citar algún exemplo, de 8 plazas de medicina interna, 4 están vacantes. Só temos unha oftalmóloga. Non temos servicio de neumoloxía pese ao grave problema de silicose na comarca. Tampouco temos pediatras no centro de saúde do Barco, e así recortes e máis recortes ata converter o Hospital Público de Valdeorras nun centro de especialidades. Este desmantelamento progresivo do noso hospital comarcal obriga a veciñanza do distrito a trasladarse a Ourense, 120 km dende o propio hospital, para recibir a atención sanitaria pública. Todo anterior co agravante do mal estado das comunicacións e a escaseza de transporte público desde a comarca a Ourense. En numerosas ocasións, tanto nos plenos do Concello como no Parlamento Galego, o PNG presentou e se interesou pola situación sanitaria de Valdeorras. Personalmente, dende nesta legislatura, presentei numerosas iniciativas no Parlamento Galego sobre a falla de persoal médico no Hospital Público de Valdeorras, sobre obras inacabadas, sobre a falla de especialistas en neumoloxía para as persoas de silicose, sobre pediatras, sobre falla de probas diagnósticas do cancro de mama para as mulleres e agora sobre as deficiencias nas incubadoras que leva ao traslado das mulleres a Ourense para París. A Plataforma Sanitaria de Valdeorras emitiu estes días unha nota que sinala: o noso hospital sofre outras tantas desgrazas. Vemos como desaparecen servizos como de uroloxía, que tiñamos orzado cun especialista con horas cirúrxicas e camas de hospitalización e que desapareceu das listaxes de servicios clínicos do Hospital de Valdeorras, aínda recoñecendo dende recursos humanos que hai praza orzada. Tamén vemos como desaparecen prazas profesionais de enfermería e medicina, coordinadores e xefes de sección ou servicio que tiñan actividade clínica e foran desplazados eses postos e cartos ao chugo. Tamén vemos como non se fai caso aos nosos problemas e situacións específicas, como por exemplo a silicose, negándose a modificar a dotación orzada para transformar unha praza de medicina interna nunha de neumoloxía. Vemos continuamente un baile de especialistas que impiden un seguimento efectivo das nosas patoloxías. Vemos que a hospitalización a domicilio é unha parodia infradotada comparante coa de outros distritos. Vemos como se nos oculta información da realidade do hospital público. Vemos que o servicio de medicina interna, antes columna vertebral do hospital, hoxe fica por semanas enteiras sen poder atender as consultas externas por falta de profesionais. Vemos como os tempos de espera para as probas diagnósticas son inasumibles, xa que en moitísimos casos non están realizados cando precisa o paciente para acudir a unha consulta.
vemos como as listas de espera para intervencións cirúrxicas no Hospital Público de Valdeorras incrementáronse nun 44% con respecto ao semestre anterior, segundo os datos propios do Sergas. E como ademais non sabemos en realidade que prioridade teñen estes pacientes da lista de espera cirúrxica. E así miremos onde miremos. Tal é o deterioro da sanidade no noso distrito que a Plataforma Sanitaria de Valdeorras está mobilizando con éxito a veciñanza para organizar unha grande manifestación para o día 22 de novembro, e esta plataforma pide á sociedade que acuda ao barco que defenda os seus dereitos e reclame contra o desmantelamento sanitario. E é que as veciñanzas do noso distrito merece unha sanidade digna. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno do Concello de Viana a adopción dos seguintes acordos. Instar a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia a cubrir de xeito urxente todas as plazas de médicos especialistas do Distrito Sanitario do Barco de Valdeorras. 2. Apoiar as reivindicacións e mobilizacións da Plataforma Sanitaria de Valdeorras. 3. Dar traslado destes acordos aos concellos que conforman o Distrito Sanitario do Barco de Valdeorras. E 4. Dar traslado destes acordos ao Conselleiro de Sanidade, ao Presidente da Xunta de Galicia e aos portavoces dos grupos políticos do Parlamento de Galicia. Algo que decir? Sí, nos vamos temos unha proposta de emenda, pero simplemente quero decir que non é todo verdad. No laboratorio vou a decir o que hai, por exemplo, no Hospital do Barco. No laboratorio hai 3, en anatomía hai 1, anestesia 3, traumatoloxía 2, cirurxía 3, dermatoloxía 1, endocrinoloxía 1, farmacia 3, hematoloxía 2, rehabilitación 1, medicina interna 6, admisión 2, en ginecología 4, en oftalmología 3, en oncología 1, otorrinocología 1, pediatra 2, psicología 1, psiquiatría 2, radiología 2, urgencias 9, hospitalización a domicilio 1 e microbiología 1. Vale, nós temos unha emenda que se podemos ler, se podemos decir os puntos que nos temos, e se podemos incluir dentro, pois sometemos todo. Sí, depende do maneira que acepte que presenta a moción son eles. Sí, no, nos presentamos, sí, nos a nosa emenda, leemos o que é, se están de acordo. Pois que procedan a lela, ves? Bueno, os puntos son 3. Primeiro, instar a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia a cubrir todas as prazas de médicos especialistas do Distrito Sanitario do Barco de Valdeorras, sempre e cando haxa profesionais para contratar con disposición para traballar nese hospital comarcal. Punto 2. Seguir ofertando en sucesivas voltas como de difícil cobertura as plazas que sigan vacantes ata lograr que sexan ocupadas. E 3. Dar traslado destes acordos aos concellos que conforman o Distrito Sanitario do Barco de Valdeorras. A ver, nos, en principio, pues, a argumentación que está falando o portavoz do Partido Popular, esta proposta é moi clara, é dicir, hai que cubrir as prazas do distrito, non valen excusas, non valen dicir que non hai médicos, non vale dicir que todas as excusas que deva poñendo, porque, por exemplo, no caso de neumoloxía, atoparon curiosamente unha persona para que pudera vir unha vez cada 15 días, é dicir, que ven unha vez cada 15 días porque non ven todos os días, porque non ven todas as semanas, é dicir, curiosamente ven cada 15 días, é dicir que estamos nunha consellería que o propio conselleiro no Parlamento pois indicou que tiña un orzamento de 5.600 millóns de euros e resulta que non é capaz de contratar uns médicos para Valdeorras. Sin embargo, para outros hospitales sí que hai médicos e hai posibilidades de cubrir esas plazas. Dende logo, todas esas plazas que se enumeraron, non discuto que non haxa plazas de cobertas, lóxicamente non está vacante todo, ni moito menos. Nós o único que pedimos é que se cubran as que están vacantes. É fundamentalmente porque son moi necesarias. O de neumoloxía estamos falando de que Valdeorras é a comarca de todo o Estado español, non siquiera de Galicia, de todo o Estado español onde máis afectados hai por silicose. Unhos afectados que hai que lembrar que son persoas que necesitan uns controles neumólogos porque esa enfermidade afecta fundamentalmente ao pulmón e entón é moi necesario que lle fagan e teñen que ir facer todas esas revisións, todo eso a Ourense ou incluso a Vigo. Entón, dende logo, por non haber un neumólogo a disposición desas persoas que estamos falando de que son de todo o Estado onde máis afectados hai con esa enfermidade.
Eso por un lado. Por exemplo, no tema da pediatría, pois é que é increíble, é dicir, que non hai un pediatra para todo o distrito na atención primaria, ni uno solo, porque os únicos que hai son puericultores, que con todo o dereito do mundo fan o seu labor, pero pediatras, na especialidade de pediatría, non hai un solo en todo o distrito de Valdeorras para a atención primaria. É dicir, que tampouco non pode dicir que ten que aparecer, hai que buscalos, para iso están gobernando e para iso manexan o presupuesto da Consellería de Sanidade unha cantidade inxente e teñen que buscar e teñen que dotar esas plazas porque os 2.600 nenos, que incluído Viana, desde Viana hasta Rubiá, todos non teñen atención pediátrica en atención primaria, porque non hai. Iso, e despois xa cuestións que se deron os últimos días, como por exemplo o tema das incubadoras que tuveron que desplazar a Ourense a parir a determinadas mulleres porque a incubadora non funcionaba. Home, vamos a ver, dende logo é que nun hospital que non haxa unha incubadora, cando é un tema fundamental, pois, bueno, realmente parece que está caendo o hospital, porque eso terían que ter unhas máquinas de reforzo como fora. E podo seguir máis con máis, como por exemplo o servicio de radioloxía, que as mulleres, sobre todo afectadas co cáncer de mama, teñen que desplazarse a Ourense a facer mamografías con as listas de espera moi grandes, as ecografías que van vinculadas a ese problema sanitario que pode, a esa enfermidade, non unhas listas de espera tremendas. Houve mulleres que incluso tuveron que operarse antes de facer a ecografía por culpa, porque avanzou demasiado o cáncer de mama e toda unha serie de negligencias que, dende logo, para este hospital non vale dicir que se aparecen médicos, teñen que aparecer porque aparecen pos outros, entón teñen que poñer as condicións, que é a propia Consellería de Sanidade que ten que poñer as condicións para que podan cubrirse esas plazas e, polo tanto, non podemos aceptar esa emenda. Ben, pues entonces procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Hai outra moción máis, non? Sí, está relativa á reivindicación do 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Neste 2025 cumprironse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista, aprobada no 2007, despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pionera vanguardista a nivel europeo, contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e, como consecuencia do patriarcado, ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que a sofren. Desde entón, gracias á presión de movilización feminista e o esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houve distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galiza sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servicios públicos durante as crisis económicas. Aspectos recollidos na lei como garantir a atención psicolóxica na atención primaria non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores as aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as vítimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada dos profesionais que traballan na cadea da atención á violencia machista. O ámbito xudicial segue arrastrando unha enorme revictimización. En ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo sexual. Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazos a iniciativas feministas do profesorado e estudiantado. No verán de 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas nos que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2017-2022. Entre outras cuestións, este informe siñala que, maila a súa importancia, a Xunta de Galicia só destina a prevención un 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala
o recorte de persoal, a falta de construción do sistema público e directo de atención ás vítimas, de maneira que o goberno galego foi descargando funcións que lle son propias, descargando funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando servicios. Así, no período 2018-2022, os centros de acollida para vítimas de violencia de xénero son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero, CEMVI, é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron colectivos feministas profesionais e o BNG, no ano 2024 a Xunta privatizaba os centros de crise 24 horas para atención á violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP sigue ocultando información. A privatización, precarización ou carencia de servicios públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por iso que é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servicios públicos. Algo tan sensible como a atención da violencia sexual non pode depender de empresas multiservicio vinculadas ao Partido Popular, como Eulen ou OHL. E os graves incidentes coas pulseiras de control telemático no Estado tamén son un alerta sobre as carencias de recursos que están en mans privadas. Neste 2025 cómprese tamén 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz, e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das libertades fundamentais. Daquela equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural susceptible de ser modificada a través de procesos de socialización. Nun contexto de avance e normalización de posicións negacionistas que coincide coa defensa ultraliberal do baleirado dos servicios públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servicios públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que cuestionar a violencia machista é machismo e que privatizar e desmantelar os servicios públicos resta capacidade na loita pola igualdade e contra a violencia machista. No 2024 foron asesinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres en Galiza. Hoxe hai máis de 6.000 casos activos en Biogen, e no que vai de 2025 houve varios feminicidios e intentos de feminicidios na Galicia. A violencia machista é unha realidade incuestionable, constituye un problema de dereitos humanos e é o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións deben reaccionar, reforzando recursos e servicios públicos. Por este motivo, a Corporación Municipal do Concello de Viana do Bolo denuncia que o negacionismo da violencia machista é unha forma de violencia machista e reafirma o seu compromiso co reforzo dos servicios públicos e o aumento de recursos do sistema de protección e atención ás vítimas e, así mesmo, anima a veciñanza da localidade a secundar as mobilizacións do movimento feminista galego. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta de Galicia a adoptar as seguintes medidas. Atender as recomendacións e deficiencias señaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na Comunidade Autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e, singularmente, pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención, sensibilización e planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concurrencia, e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. Reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para as mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cuadro de personal suficiente para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 26 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Vale, nós estamos a favor de que se asinen máis recursos, cuanto máis
máis mellor, pero quen o ten que facer é o Goberno Central porque a Xunta de Galicia está a cumplir. O problema está en que o Goberno Central, nas súas maus, dos socialistas, por certo, e apoiado por vostedes, non transfiren os fondos, ainda non transfiren os fondos. Vostedes protesten en Madrid, porque ali son moi caradiños e moi mansos. Sin embargo, aquí hai moitas reivindicacións, nada máis. Ben, procedemos a toda esa votación? Ben, votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao segundo, a outro punto do día, que dar conta da resolución de alcaldía desde o número 2025-0686, de data 3 de setembro de 2025, até o de 2025-0858, de data 14 de novembro de 2025. Ben, entón, agora pasamos a outro punto, que é unha moción urxente nombrando os representantes dos órganos colexiados do que forma parte o Concello de Viana. Ao ser unha moción urxente, sometemos a votación. Algo que decir? Os grupos políticos? Vamos a ver, hay que considerar la urgencia que hay que decir, porque es urgente, y segundo, que se someta a votación si se trata el punto, no... No, primero si están de acuerdo. Claro, nos o punto que era para nombrar. É unha moción urxente, nombrando os representantes do Concello de Viana nos órganos colexiados. O sea, para ir aos colexios. Sí, o representante que teñen que estar nos colexios, na guardería e no GDR. Pero vino no decreto. Non? Eu vino no decreto xa. Sí. Sí. Sí, no, en el decreto se equivocó Soria. Pero lo que quieras y yo lo firme por... Vale. O decreto está mal, por eso se procede ahora. Vale. Entonces yo he dicho que lo trate como moción. Vale. Pues así bien explicado se entiende todo el mundo. Entonces, votamos a urxencia Sí. da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? E entonces vou conta dos órganos colexiados que serán. Se equivocó Soria, no lo he dicho. Vale. Me equivoco yo, que soy el Que es secretario. Venga, queda. Entonces, os órganos colexiados serán Germán Aurelio García Vilaria, representante no GDR, María Ángeles Alonso Veleda, como representante do Concello nos Consellos Escolares do Instituto Carlos Casares e no CPI de Viana do Bolo e Gardería Infantil. Bien, pasamos ao seguinte punto. No, hay que votar. Bueno, votar, a votación. Da nombramiento. Votos a favor? Sí, no se estema, no su orden, non tengo nada que decir. Entón pasamos ao último punto do día, que son rogos e preguntas. Que rogos hai? Algún grupo ten algún rogo? Pasamos a todas as preguntas. Algún grupo ten preguntas? Sí, nos vamos a poner alguna pregunta. Vale, a primeira pregunta sería para cando ten pensado os presupostos do 2026. Sabe que se falou moito desto, que se caen os plazos, sobre todo o grupo do BNG, que había uns plazos para presentarlos. E ten pensado xa cando vai faer? Home, pois sí, a verdade é que temos que prepararlos. Con cientación era prepararlos antes de final de ano, en plazo, non? Non, o plazo é o 15 de É o 15 de outubro, exactamente, bueno, pero antes de final de ano que poderán entrar en vigor. Vale. O que ocorre é que, bueno, pois debido á acumulación de cosas pendentes no Concello de Viana do Bolo, tan importantes como concesión de obras, licitacións, comenzo de obras, xustificación de obras, pois o secretario atendeu o que pudo atender. Entonces, de momento está de baixa, temos que se incorpore un novo secretario, e cando se incorpore un novo secretario e saque outros 2 ou 3 temas que son tamén de vital importancia, procederemos a elaborar os orzamentos, e serán vostedes convidados a coñecerlos, a discutirlos con nós. Vale, o segundo punto, que según o decreto número 2025/0826, a suministración e instalación dun vado activo foi adxudicado o 31 de outubro de 25. Queríamos saber como está esa obra. Perdón, que no entiendo, ¿qué es lo que dirige? Te digo, mira, según el decreto número 2025/0826, Vale. es una suministración e instalación de un vado activo, fue adjudicada el 31 de octubre del 25. Pregunto cómo está esa obra. Bueno, pues esta obra está adjudicada, foi licitada e adjudicada, como é unha obra que non é unha obra civil, que é unha obra de compra de material específico para esta obra,
pois a empresa que se adjudicou ha encargado o material todo para a instalación e procederá en breve ao comezo da obra. Como se vai justificar? Porque isto estaba no Coperou. Claro, pois este é o problema. Pois mire, vou explicar como se... No, o problema vou explicar. Estáse rindo Carmen, pero vou explicar. Mire, entre outros puntos aquí, a adquisición, construcción do bando, isto foi concedida con data 13/5/2025. Por iso hai preguntas que me fan a min, que ustedes son libres de facelas, pero son preguntas que tiñan que facer a vostedes mismos, porque as respostas teñen a vostedes. Pregunto eu a vostedes. Do día 13/5/2025, con plazo de xustificación 28/11/2025, que foi o que non se fixo para non sacar a licitación, e tivemos que sacala nos a licitar con data 13 de outubro, é dicir, un mes escaso antes do vencemento da plazo de xustificación. Este é o problema. Entonces, como non é unha obra que se poda agilizar rapidamente, que hai que pegar material, a empresa contratou o material e cando teña no seu poder instalará. A subvención non se pudo xustificar en plazo e, por tanto, acometerase coas fondos propios do Concello. Se perdió la subvención. Pero como non se vai perder a subvención? Claro que se perdió a subvención. Se usted ten un plazo de 13 de maio para contratala e chego a tomar posesión como alcalde e estaba sin licitar, tuvemos que proceder a licitarla. Cuando o señor secretario tiña moitos expedientes en licitar e obras sin ejecutar. Repito, pregunta que me fan a mí, e eu fago a vostedes, desde o 13/5/2025 hasta o 28/11 pasaron 6 meses, non? Pode contestar. Sí. Porque usted a mí non me ten que fazer preguntas. Preguntas ten que me facer. Perfecto, estou de acordo con vostede, pero eu pregunto yo a vostede porque eu digo, usted lee os decretos. Se lee os decretos, usted entón, Providencia da Alcaldía, 6/8/25. Informe 6/8/25. Estaba na carpeta, na carpeta, vale. Entón, 6/8/25, o sea, en agosto, 6/8. Informe Secretaría, 12/8/25. Decreto Iniciación y Licitación, 18/8/25, o sea que foi en agosto. No, yo estaba sin licitar, ¿no? Pero vamos a ver, pero se está o decreto aquí con ponta en claro. Pues estoy dicindo que non me diga nada, eu leo. Esta obra licitoa por parte do señor secretario e adjudicouse con fecha 13 de outubro, quero recordar, en outubro, pero non sei a fecha exacta, 13 de outubro. Si teñen ustedes desde maio, tuvieron tempo de haberla preparado e xa sabía a licitación. Se veu Coperou un abril. No plan de Coperou, era plan de Coperou. Claro, veu un abril. Era plan de Coperou. É xusto, é que, para máis, Aquí está. Con estas obras... Temos que dar un repasiño aos decretos, por favor. Pois con estas obras ocorre o mismo no mantenimento e mellora saneamento de Morisca. O mismo. Acondicionamento de novo acceso á Rúa a Galega. Estaban, cando nos tomamos posesión na alcaldía, estaban sin comenzar as obras e faltaban prácticamente un mes e medio para poder realizarse. Nun mes e medio, cando poderon haberse empezado muchísimo antes, tuvemos que agilizar que as empresas para que as comenzaran. Outra paradoja, que había unha empresa que tiña 4 obras contratadas e, lógicamente, nese plazo que quedaba para ejecutalas, vironse en apuros, porque tiñan varias obras a mesma empresa, non tiña persoal. Esas obras termináronse? Fixáronse? Están todas terminadas, menos, volvo a repetir, adquisición, construcción do vado activo non é unha obra en sí. Pero por eso é licitada, que son 26.000 euros, non me está contando. Estou explicando que é unha licitación, non é un contrato menor. É unha licitación, por tanto, se licitou e adjudicouse. Pero, repito, unha obra como as que estaban pendientes, que eran obras civiles, agilizaron as obras e fixéronmas. Pero isto é pedir un material en concreto, que non puderon pedilo hasta que estaban tenda, o sea, habían optado a concesión da obra. Ora, está pedido material, en cuanto lle chegue, que probablemente lle chegará a primeiro de... Entón vai no pagar o Concello de Viana, o bolo conserva, vale. Entón, porque a subvención perdeuse. É que os 28.729 euros que nos daba a Diputación polo plan Coperou, perdemos. Exactamente, estou explicando por que se perdeu. Que quede claro. Porque non hubo plazo para poder licitar a tempo. Era Viana do bolo, estaba en setembro, en agosto todo preparado. Pois fíjese. Vale, e fixeron vostedes a adjudicación o 31 de outubro. Claro que en 28 días... No, adjudicación. 31 de outubro do 25. Adjudicación, si un informe que teño aquí del secretario, pero voy a leer. Pero está aquí. Pero, home, esto non nos escribimos, 29 de O sea, eu estou dicindo que ustedes pediron... Ustedes pediron Villana o bolo que vostedes perdeu. Ustedes pediron aquí unha información. Pediron unha información, vale? E digo aquí. Información que piden. Información do proxecto de licitación de suministro e instalación dun vado activo de desinfección de vehículos. Xa que considero moi importante dar este servicio aos gandeiros, cazadores e de maneira sine qua non ao matadero municipal.
Isto foi a pregunta. E entonces eu pasolle, non foron a recollela, pero pasolle a ler o informe do secretario. Enrique Mosquera Díaz, secretario interventor do Concello de Bolo, en relación ca instancia do Grupo Municipal Popular de data 7 de novembro de 2025, na que solicita información do proxecto de licitación de suministros e instalación dun vado activo de desinfección de vehículos, xa que considero moi importante deste servicio aos nosos gandeiros, cazadores e de maneira sine qua non ao Madero Municipal, informo, de acordo co acta da mesa de contratación de data 30 de outubro de 2025, presentáronse dúas ofertas e resultou seleccionada a proposta presentada pola empresa Counterhof SL Cociftal. A data de suscripción deste informe 13 de noviembre, está pendente de formalización o pertinente contrato coa empresa adjudicataria, fecha 13 de 11 do 25, que se adjudicou agora. Pero Eso foi a información que usted pediu. Preguntas por que non quitan esto de aquí. Porque está aí, porque está claro. Usted me pregunta, eu levo un informe a súa pregunta por escrito, que por certo non recolleron. Que por certo non recolleron. E contesto que dice o secretario, que as fechas de adjudicación e a fecha de contratación, por tanto, a obra está contratada. Non acollimos unha vez a mandar unha casa, hombre. Teñen un casa. Sí, hombre, si non a mandaron, sí. Bueno, pues es que está escrito. Eu teño aquí o informe, vale? Pues está aquí o informe. Vale, pues dice yo, se a teñen encima, é máis claro todavía. O que dice. Bueno, que se perdeu a subvención. A subvención perdeuse, vou a repetir, por a negligencia do Grupo de Gobierno do Partido Popular que tiña obras sin licitar que se confeccionaron de maio. Desde o mes de maio hasta o mes de novembro ou o mes de agosto ou de junio tiñan a haber tempo de sacar a licitación. Claro, non sacaron a licitación e ao final non dá tempo material. E non se perderon outras subvencións porque conseguimos que as empresas agilizaran a súa entrega. Nada, ustedes para polo nas redes, eso sí. Perfecto. Fixeron ustedes. Vale, perdeus algunha subvención máis? No, de momento non, xa lle contestei. Dixenlle que mostraban as concesións a fecha de mantemento, mellora, saneamiento da rúa principal de Morisca está perfecta. A adquisición de construcción do vado activo é a que está pendente. Quero decir que con respecto ao vado activo é un servicio sine qua non o Matadoiros. Ven unha inspección e non está, ten un problema co funcionamento. Pois fíjese por cuánto, temos un problema, e ese problema, perdone que lle interrumpa, e ese problema desde cando temos ese problema? Non, pois non de moito, porque o vado activo antes estaba dentro do Matadoiro, o que cando non se sabe que... E a quen deixamos este pouco tempo, perdón? Non, antes estaba adherido ao Matadoiro. Perfecto. Fíxose para poder usalo terceiras persoas por fora. Independiente, vale? Pero servicio sino qua non ao Matadoiro. Perfecto. Estaba todo preparado porque o que era o facer o vado activo non levaba máis de 2 semanas. Vale, a instalación, fixos un presuposto, bueno, ríase, estaba todo. Estábamos en agosto. Tiñamos tempo de abondo. Que pasa? Que claro. as cousas fan... O sea, usted dice vale a instalación, pero usted non entende que hasta que se adjudica a obra non se pode cargar... euros para os vianeses, nada máis. Vale, podo falar. Usted non sabe que cando se adjudica unha obra encargas o material específico para un vado activo, que son arcos de desinfección, que son específicos para aquí, e que non tuvo tempo material a empresa de pedirlos, e por eso se perdeu a subvención. Repito, desde o 13 de maio tuveron vostedes tempo, desde que sacaba a licitación, e tuvemos que sacar a licitación nos nun mes e medio. Como o prazo era imposible de cumprir, perdeu a subvención. Pero o máximo interés que estén vostede, que é en que se vai facer o vado, acabo de repetir públicamente que o vado vaise facer. E vai pagar todos os vianeses. Correcto, e antes pagaban igual tamén todos os vianeses. Ou é que as subvencións que veñen non se poden dedicar a outro tema? A deputación. Bien, perfecto. Eses cuartos. Vale, eu fixera a terceira pregunta. Solo se perdeu o vado activo. Xa lle dixen, estou explicando. Ben todo blanco, pero o mantemento, mellor o saneamento da rúa de Morisca. Eso sería outra pregunta. Está terminada. Vale, esa eu pregunteulle simplemente se perdeu algunha máis. De momento que eu saiba, non. Vale. A rehabilitación dunha vivenda unifamiliar que se iba a facer nun núcleo. Podo falar dese tema? Home, eu preguntei. Sí, por pregunta que quedou anulado. O sea, perdeuse tamén. Claro, non, quedou anulado. Si, voy a explicar por qué, que yo explique por qué. Vale, pues, usted me está preguntando. Claro. Pero voy a explicar. Mire, ustedes cando estaban aquí, había un proxecto presentado que lle dixeron aos concellos de Penouta, os integrantes de Penouta, de que había que hacer un proxecto, que ustedes non tiñan 10 cuartos e que fixeran o proxecto. Eles fixeron un proxecto, e ese proxecto pagaron eles. Quero recordar de memoria que ese proxecto ascendía a 80 tantos mil euros, dos cuales había unha subvención por importe de 50.000 euros e 36.000 euros tiña que polos os Concello de Penouta, perdón, os comuneros de Penouta.
Vostedes, ese compromiso, cando falaron, era un compromiso verbal. É dicir, non lle requeriron por escrito que o pobo de Penouta iba a aportar 36.000 euros. Situación que nos atopamos nós. Cando chegamos aquí, atopámonos ca situación esa, e entonces procedemos a licitar. Para licitar hai que ter partida orzamentaria. Contábamos con esa partida de 50.000 euros. E os 36.000 euros era necesario ter un escrito de compromiso. Dirixímonos á xente de Penouta. Dixémoslle, vos tendes ese compromiso verbal con o anterior grupo de goberno, ora vamos a licitala e pedimos, por favor, unha carta de compromiso donde vandes a dedicar 36.000 euros. Estaba redactada a carta, como se podía facer, porque había un problema técnico e ao final a carta estaba como unha especie de doación. Vale. Cando nós lle requerimos eso, o seu asesor jurídico destes señores de Penouta dixeron que non iban a entregar 36.000 euros, que lle parecía unha cantidad excesiva, e que o anterior equipo de goberno do Grupo Popular non lle había dado ese importe. E eu dixenlle, que extraño, se vostedes piden un presuposto, sabe o que costa. Se o Concello de Viana pon 50.000, 36.000 correspondía a ustedes. Como ahora me dicen que eso ustedes o descoñecían? E como me contestaron así, dixeron que non, que se llegaban a firmar ese escrito. E, por tanto, sin ese escrito, non podemos licitar a obra. Pues xa Vale, esa é a explicación. De todas formas son 32.618,24 que faltaba. Correcto. Non son 33, son 32. Claro. E eles sabían todo, incluso hasta sabía, por non sei se o mellor, por o señor secretario que está ahora mismo, que lle dixemos a ver como podíamos facer, como se podía facer dun pueblo, porque tiñamos a outra persona que nos decía que non se podía facer, e comentábamos que o pueblo podía ingresar no Concello para licitar. Yo dije que no me valía ni un escrito, yo dije que lo que tenía que hacerlo primero en el banco, porque sigo pensando que no es una... Yo después, posterior a las conversacións, non sei. Pois isto lle se explica. Pois xa, vale, pois xa me estou unha explicación. Pero quero que conste que se perde a subvención, porque o lógico é que o Concello, que a un equipo de goberno anterior, cando firma ese convenio, trata de facer esa obra, terá que exigir que esos 36.000 euros estén facilitados ou haya un compromiso. Si ese compromiso non existe, e eu reclamolle, como é lógico, que por escrito se comprometan cunha carta, e que negáronse dicindo que ao anterior equipo de goberno non lle explicaba que eran 36.000 euros. Entón, estou explicando dicindo usted, vale? Non, estou dicindo non. Estou dicindo, cando, si queren, mañá mismo entrevistámonos cos de Penouta. Pois, cando queira. Cando queira? Digo que non, sí. Pois non se preocupe. Sí, hombre, que temos aquí unha persona que está no pueblo, está falando con eles, falou con eles. Esa persona que está aquí no pueblo, está aquí, que fale. Dou a palabra, que fale. O primeiro que hai que fazer, Fernán, que empezar a casa polo tellado non está ben. O primeiro que empezou entendo que os que iba a alquilar unha casa que eran uns inquilinos de non sei onde, pa Penouta. E digamos usted, sí, publicado, deixe pasar, vale? Publicando nas redes sociales que está publicado. Iso é o primeiro que vendeu. Que o Ayuntamento iba a facer, estáse contradicindo este mismo, unha vez máis, que as súas mentiras. Porque o primeiro son 50.000 euros que pon a Xunta de Galicia. Claro. Vostede non pon nada, está ben que vai o Ayuntamento puña... A subvención? Que escoite que estou falando eu, por favor. Vale, 50.000 euros que puña o Ayuntamento, dice usted. Mentira, usted non pon nada. Usted non que puxo nas redes sociales que iba a facer unha obra en Penouta e traer uns veciños novos para Penouta que iba a alquilar a casa. A casa primeiro hai que facela e pois hai que alquilala. E dígame usted, dos 54 núcleos que comprende o Ayuntamento de Viana, cuántos deses núcleos de 54 poen dinheiro para fazer unha casa ao Ayuntamento? Dígame usted cuántos, a ver se é capaz de dicir algún. Resulta que en Penouta ten que subvencionar o Ayuntamento. En ningún momento. Usted ouviu unha subvención e nos tiñamos uns acordos que son o noso problema, vale? Que son o noso problema para facer a casa. Usted non foi capaz de facelo nin del valor viable. Usted, desde a líder da oposición, que non se pidían subvencións, e usted está facendo é perdendo. Está facendo máis. Está facendo máis. Esta é a segunda. E a terceira, non se perdeu o plan Marco, porque Andrés foi un buenazo. E chamou a usted, en día que non vai dicir, oye, que sepas que che quedou desierta a subvención do plan Marco de 104.000 euros. Si ou non? Non recibiu esa chamada e dije, pois é a primeira noticia que teño. Pois usted non o veio desde dentro. Por lá fora non sei como vemos, pero usted está perdendo subvencións como perdeu a de Cooperou de 28.000 euros ou 26.000 euros, a de Penouta de 50.000 de Xunta de Galicia, e non prendeu a de Plan Marco porque Dios non o quixo. Vale, espera un momento, porque Andrés non o quixo. Porque Andrés chamou para que pidiera ofertas a outras empresas, senón tiña perdida tamén. Usted. Que espere que non terminei. Usted o que fai é vender fumo, porque esa é o que se queda ben. Obras de Mourisca, feita polo goberno socialista. Fai un pouco acaba de dicir usted que non, que esa obra que era nosa, que era do Partido Popular, se está contradicindo. Obra dun oso, outro tanto do mesmo.
Obra de Fornelos de Cova, outro tanto mismo. Obra de Vilar de Milo, outra da Diputación. E usted vende como a que fai usted. E resulta que usted non fai ninguna, nin o seu equipo. Esas están feitas por nós. Vostedes Vale, o tío está vendendo fumo, porque o tío a fumo non lle gusta. Porque cuando neste pueblo estaba en llamas, como Vila Seco, Vilar de Milo, a Ermida, a Bouza, Prado Cabalos, o Castro, os que estaba disfrutando da festa do caldo en Cepedelo, que ali é o seu sitio, xa tiñan a moción preparada, e os que estaba disfrutando do fumo. O fumo para os outros, eu vou de festa, vianas e arde dan igual. Esa é a súa situación. Señor Germán, que vir da fora, fálase moi ben, pero despois a realidade é esta. E os queren ser votantes, algúns dicen dillo, porque quero que lle digan no pleno. E Marcos cumpre, e lle dice. Perfecto, pois entón teño que decir que o convenio da Liga de Pelota, o sea, da Casa de Pelota, que o fixeron foron vostedes, non o fixo o Partido Socialista. Que o fixeron foron vostedes, e fixeron un convenio mal feito, porque o lógico que para formar un convenio, cando un chega unha subvención de 86.000 euros con 50.000 de subvención, o resto hai que terlo comprometido. E os señores de Pelota dicen que non estaba comprometido, que era mentira que prometeran eso. E ustedes, cando se comprometeron a facer o proxecto, tiñan que haber exigido previamente que ese diñeiro estuvera depositado, como dice o señor secretario, ou ao menos hubiera unha carta de compromiso. Cando eu cheguei, funlle a dicir que para facer a obra había que ter unha carta de compromiso, e negaros a firmala. Negaros a firmala dicindo que non era esa cantidad. E non estamos solamente os señores de Pelota, que digo os nomes que son coñecidos meus. Tamén estaba o asesor jurídico que é Juan Anta, alcalde da Veiga. E foi o que dixo el. O Concello, o sea, os comuneros de Pelota non van a pôr un duro por esa cantidad. Porque o que lle habían dito vostedes era que era unha cantidad menor. Eu dixenlles, hombre, se o proxecto non quedaste no vos sabíamos que tiña que pôr a subvención 50.000, quen pon o resto? E non se falou nada máis. Estou falando eu, e dixeron isto. Se ustedes queren manter unha reunión con eles, eu convoco unha reunión con eles e o Juan Anta e reunimos a ver que ocorreu. Que ustedes tuveron unha obra feita e, como non saben, formalizada, non tuveron o compromiso por escrito, os señores, cando foi a hora da verdade, negaronse a pagar. Ese é o problema. Isto está falado nunha reunión con 4 señores de Pelota e a Juan Anta, alcalde da Veiga e o seu asesor jurídico. Segundo lugar, can camiño rural que perden a obra se non se fai a tempo, que ustedes me avisan. Plan camiño rural, data de concesión 2 de julio do ano 2025. 2 de julio, cando nos chegamos ao goberno, estaba esa obra sin licitar. Sacamos a licitación e quedou deserta, porque nadie lle interesou facela. E ao final, tuvemos que convocar a empresas convidadas para que puderan facela. Esa é a realidade. Desde o 2 de julio de 2025, nadie había licitado a obra. Por tanto, non me digan a mí que a perdíamos gracias, que non a perdemos gracias a que usted nos avisaron. Non, foi mentira. Estou falando eu. Estou lle dicindo as datas reales. E digo o que pasou. Sacamos a licitación e quedou deserta. Tuvemos que convidar unhas empresas para que vieran a facela. E menos mal, unha das empresas colleu a obra, porque ademais nadie quixo. Porque estaba moi axustada. Cuando termine, cuando termine. Podes falar. Mira unha cosa, a mellor os de Penouta, un decir, é que a mellor non confiaron en vostedes. É se quere digo... É unha suposición, non? Sí, realmente. Non é decir que eu este afirmando, digo que os amigos non confiaron. Eso. Despois tamén o de Camiña xa conombrou, é verdad, se dixen a usted que licitara, que podía licitar con 3 empresas sin problema de ningún tipo. Ten que ir sempre na mirma que me imagino que... Estaba deserta. Sí, sí, por as quedar desertas, senón non podía. Claro. Aí teño dúas cousas, por exemplo, decir, as empresas estuvo apurando a algunha empresa para que lle presentara antes a oferta. Cuando o lógico é que se usted deu un plazo, que creo que era o día 10, se usted dá un plazo que presenten todas xuntas. Non, nos convidamos ás empresas a que presentaron oferta, que non a presentan como queira. Perdóneme. E logo licítase. Perdóneme, que eu non me vou excitar, perdóneme. Simplemente decirlle que usted chamou a algunhas empresas que apuraba moito que licitaran antes, xa. Non, está confundido. Nos chamamos as empresas convidando as empresas de Viana a que nunha obra, para que non se perdera, como na licitación quedou deserta, que presentaron ofertas. E presentaron as ofertas, abrironse as pliegos e adjudicouse o mellor postor. Porque de todas as obras que se presentaron, solamente 2 empresas optaron, porque dixeron que o resto non lle cubría o presuposto. E entonces hubo 2 empresas. Presentaronse todas no mismo día. Pero que non sei cando me presentaron de memoria, eu sei que se presentaron as ofertas e abrironse. Vale, pero non sabe de memoria, dígame, non sabe de memoria. Pero digo, se presentaron todos os normales que veñan con un sobre. Pero por que ten que ser no mesmo día?
Hombre, Usted convida a que presenten ofertas, un presentas hoxe, outro mañán, outro cando poda. non lle digo, non me exijo. Non tempo, non me dice ninguna lei que dice como teñen que presentar ao mesmo tempo. Vale, pero non lle digo, non lle exijo algún ambiente presente antes, porque despois outro tamén a veis, e o mellor dice, oye, pues eu... Eso será, eso se usted dice eso, a mí é o que facían ustedes. No, eso non Se usted está insinuando eso, é que é o que facían vostedes. Pero non vamos a entrar nese tema porque hai moitos papeles aquí, pero é mellor non entrar nese tema. É mellor, pues no. É mellor non entrar nese tema. No, mira, nos o que vayamos era as tres empresas, xa invitábamos as tres empresas que se pode facer por lei. Invitábamos as tres empresas, mandábanos todo por correo, Sí. o secretario, abríos. Está seguro? Sí, segurísimo, claro. Sí, Vale, hombre, vale. como estar. Bueno, continuamos. Si, faltaría máis. Podo facer unha puntualización? Eu penso que a lectura de todo isto é que nós efectivamente solicitamos subvencións que viñeron aprobadas e o PSDG, perdemos. Eso é súa opinión. No, mi opinión. É súa opinión. Esa é a realidade. A realidade é que A realidade a súa negligencia, non son a súa negligencia. Você fala de errores técnicos, bota a culpa que está. Non, Mire, esa é a realidade. Pois mire, para que vea, outra cousa máis, mire, Esa é a realidade. depósito de auga potable para o abastecemento do Moso, data de concesión, 30 de 10 de 2024. 2024. Prazo de justificación, 31 de 10 de 2025. Vale, cando nós chegamos, estaban sin iniciar as obras, e faltaba un mes e medio. Depósito, agua potable para o abastecemento do Moso, acondicionamiento de rúa, reparación e fonte do Moso. Data de concesión, 30 de 10 de 2024. Prazo de justificación, 31 de 10 de 2025. Cando nós chegamos ao goberno, non comenzaran as obras. Xa le dixen antes, unha mínima empresa tiña 5 obras. Cando non le dixemos que había que agilizalas, por favor, dixeron, pois a ver como facemos, porque claro, con o mismo personal que tiña 5 obras, e conseguironse facer. Quero dicir que eso son como están adjudicadas as obras. Vale, Pero bueno, ahora, como usted xa me contestou eso, xa lle contestei, porque por que se peden algunhas subvencións? Estou explicando por qué. Porque os expedientes hai que sacarlos cando son, hai que saber cando vencen, e hai que licitar as obras en tempo. E cando están licitadas e aprobadas, hai que preocuparse de que as empresas inicien as obras. Pasamos ao seguinte tema. Sí, nese tema, por exemplo, se nos, non sei cando, me parece que foi o 6 ou 7 de septiembre, creo que foi. 5 de setembro. Usted, esas, o 5 de setembro, estaban todas esas licitadas, esas obras licitadas. As que yo nombrei agora. Estaban licitadas, Ah, o 5 sí. de septiembre. No. Vamos a ver, non estaban licitadas, o sea, vamos a A ver, sí. Estaban, son obras todas menores, esas non sendo a do Moso que houbera tido, a do Moso non foi antes, porque tiña un problema de patrimonio. Ah, bueno, vale. Esa foi a do Moso. A resto das outras, cando vostedes estaban licitadas, non licitadas, dadas, non decir. Claro, Había pedir, e sin comezar as obras. O sea, ustedes cando se sentaron, vale, sin comezar as obras. En septiembre. Claro. O 5 de septiembre, estaban dadas. Claro, entón non me saque papeles de tribunal deso. Como? Que non me saque papeles, se non viñeran antes as empresas, eu que lle vou facer. Ah, eso sabrá. Pero 5 de septiembre, vamos a ver, o 5 de septiembre... E por que viñeron cando se veñeu? Pero a ver se me comprende, que non é tan difícil a cosa. É dicir, esas obras, quen nas deu, nunha palabra? As subvencións que había. Vale, pero quen do goberno que estaba, quen nas deu? É para falar de fechas, Usted invitou desas obras a algunha empresa? Pero que dice? Que estou dicindo as que usted xa tiña licitadas e as que non estaban sin licitar. Estou dicindo as que están sin licitar. Pero é que non venme falando do 31 de octubre, cando eu lle dixi, cando usted se sentou aquí, o 6 de septiembre, o 5, a partir do 5, cando usted se sentou aquí, esas obras xa tiñan presa. Pero que está dicindo que non tiñan presa? Estou explicando que cando nós chegamos ao gobierno, esas obras que estaban adjudicadas estaban sin haber comenzado, quedábamos un mes. Perdón un momento, quedamos un mes e medio para justificalas. Como ustedes teñen unha obra licitada e non a sacan, que non exigen as empresas que se ejecuten cando hai un prazo de mes e medio para que venzan as subvencións? Non venceron as subvencións de milagro. Vou facer outra pregunta. Terminaron esas obras todas, remataronse en plazo de tempo? Sí. Vale. Claro. Menos a de Plan Camiño Rural de San Mamede, que estaba así. É bianual, sería anual. Pero temos que justificar antes de final de ano a mitad dese proxecto. E esa obra estaba sin adjudicar. E era unha obra concedida no ano, no 2 É bianual. Pero, 2 anos. pero hai que realizar un pago da mitad desa obra antes deste ano. 40 tantos mil euros. Para poder pagar os 40 mil anos hai que adjudicala. E cando nós chegamos ao goberno, estaba sin adjudicar. Xa me repetín, e adjudicámola e quedou deserta, licitámola e quedou deserta porque nadie lle interesaba facela. Entonces convidamos as empresas para que vinieran a presentar ofertas. Presentamos e adjudicamos. Está adjudicada. Esperemos
que non haya ningún tipo de problema para poder justificar a mitad do presupuesto dentro deste ano. Esperemos, eu confío en que non, pero de momento a cousa está así, o sea que iso está ben. Bueno, non quero dar a voltas para que me digan, para que me siga dicindo, porque se lle digo unha cousa, se estaban xa postas, estaban postas. Ao final contestou, me estaban, vale, fixeronse en plazo a tempo, perfecto, nada máis. Vale, o tema do SAF, como está? Que me dixeron que estaba para o día 30, que non sei se empresa... Sí, saliu a licitación, presentaron as ofertas, hai que ahora o tribunal decidir, primeiro analizalas e logo decidir. Non temos secretario, vale, temos que esperar... Presentarnos varias ofertas, varias empresas. Para varias empresas. Sí, varias empresas por licitación de SAF. Vale, é que no panel que se sale para dar publicidade, non o vimos, non vemos, isto ten que estar colgado... Estaba na plataforma do Estado. Bueno, xa sei, pero bueno, porque o secretario tuvo un problema técnico, non foi capaz, non foi quen. Pero está aí, repito, están licitadas simplemente a empresas de estudiar o que presentaron, o proxecto que presentaron, analizarlo e decidirlo. Vale, a ordenanza do SAF xa fixeron tamén, xa? Sí. E presentaron, terán que presentar en pleno, non? Pero primeiro temos que reunirnos para poder... Unha cousa, disculpe, unha cousa é licitación e outra cousa é a ordenanza. Sabe que había unha ordenanza. Sí. Claro, esa ordenanza ainda non está preparada. Non, claro, ainda non. Estaba antes preparada, xa quedou preparada. Pero bueno, vale, xa me contesto. Estamos esperando que estalle a secretario. Vale. Do Matadoiro, que tamén había unha licitación. Ah, o Matadoiro, que había unha licitación. Sí. O Matadoiro tiñamos ustedes sin licitar, verdad que sí? Un tiñamos licitado. Nos estou preguntando. Sí, ustedes tiñan licitado o Matadoiro. Pero o Matadoiro leva 20 non, pero leva 10 anos. Estou 10 anos sin licitar, xa pasamos para el colectivo. E quen gobernaba? Pois o primeiro goberno Bloque, despois gobernamos nós, o primeiro nós e despois o Bloque. No, bueno, cuando estábamos nós salió a licitación. Exactamente. No, a licitación había. Discúlpeme, non, é Mirma que hai de sempre. No, salió a licitación no goberno que estuvemos nós, saliu. No. Bueno, pues claro. Vale, no. Que se mire no expediente. Eso é certo. Claro, o que pergunto é, ustedes tiñan sin licitar o Matadoiro, temos que licitar o nós. Vale. Pero quedouche preparado. Pero, perdón, como é? Quedouche preparado e temos expediente cumprido. O secretario dixo que ese proxecto tiña que darlle un contido porque era moi complicado, porque era unha concesión a longo plazo e ainda non se sacou a licitación. Non se sacou a licitación, pero o problema é porque estaba parado, non sabía ser. En temas técnicos non lle podo decir. Pero se ustedes non o licitaron, non me pregunta a mí que o licitei en 2 meses. No, vale. Tamén pidieron a mí que licitara o SAF en 2 meses cando levaba 3 anos sin licitar. Claro, como se non había propuestas municipales. Ah, claro, por suposto. Se non volvamos para atrás outra vez, vamos a fechar. Non é millón non bater. No, está ben. Mire unha cousa, queria fazer outra pregunta. Mire, o tema de red eléctrica, que hai dúas obras que teñen que fazer están en memorias, hai dúas obras que teñen que fazer en Fradero, e logo despois hai unha furgoneta que incluso xa pagaron, xa abonaron. Ah, sí. Como está iso? No, perdone. Eso non é como dice usted. Eu como xa me temía, traigo aquí o convenio da red eléctrica. Voy a ler. Literalmente, porque aquí é convenio literalmente. Sí, claro, firmino. Que el Ayuntamiento ha propuesto a Red Eléctrica colaborar en 2 proyectos de interés general consistentes en la financiación para la adquisición de una furgoneta con etiqueta 0 para transporte de escolares y participantes de la Asociación Deportiva Intermunicipal Vía Nariño, así como la financiación para el acondicionamiento del acceso a la ermita Capela de Fradelo y del antiguo camino de Fradelo a Bembibre, en lo sucesivo los proyectos. Que teniendo en cuenta que las propuestas del Ayuntamiento se adecúan a los principios básicos que rigen la política de sostenibilidad de red eléctrica, que las instalaciones van a tener una presencia permanente en el término municipal de Viana del Bolo, esta compañía tiene intención de participar en la financiación de los 2 proyectos indicados en el punto 7. Sigo leyendo. Bueno, estoy subrayando lo más importante. Cláusulas. Objeto del alcance del convenio. Varias cosas entre las pone. Establecer las condiciones en las cuales Red Eléctrica va a colaborar a través del financiación, para la adquisición de una furgoneta con etiqueta tal para transporte de escolares y participantes de la Asociación Deportiva Intermunicipal Vilariño, así como la financiación para el acondicionamiento del acceso a la ermita Capela de Fradelo y del antiguo camino Fradelo-Bembibre. ¿Vale? Obligaciones de Red Eléctrica. Red Eléctrica contribuirá económicamente con los proyectos aportando la cantidad de 92.876 euros en máis cantidad, porque falta outra, en el modo y plazo que se refleja en la cláusula quinta y que se destinarán
a la financiación de las actuaciones que aparecen reflejadas en la memoria que acompaña el presente. Red Eléctrica entregará al Ayuntamiento el modelo de marca y logotipo que deba ser difundido y revisará toda la publicidad y documentación que se adjunta. Sigo subrayando. Formas de pago. La cantidad global a lo que se refiere la cláusula tercera será abonada por Red Eléctrica al Ayuntamiento mediante cheques cruzados nominativos u otra forma de pago que se acuerda por los importes, conceptos y plazos siguientes. A. La cantidad de 46.438 euros. Una vez recibida la notificación de la aprobación previa o ratificación del presente convenio por la Junta del Gobierno y por el Pleno del Ayuntamiento. En su caso, y con un plazo de 10 días contados a partir del siguiente a la notificación de Red Eléctrica. Segundo, la cantidad de 46.438 euros, una vez que, primero, se obtenga la autorización administrativa de construcción y declaración en concreto de utilidad pública de las instalaciones, la subestación. Se presente por parte del Ayuntamiento las certificaciones de ejecución del 100% de los trabajos descritos en los proyectos. El pago se realizará a los 10 días contados a Red Eléctrica. En resumen, Usted pensa na pregunta que eu lle fixe? sí, estou lendo ben. En resumen, estou lendo para que o convenio, para que a xente o conozca. Claro. Hai 98.000 euros para entregar. Sí. Entregou Red Eléctrica 48.000. Sí. Outro resto, para entregalo, queda pendiente de conter a concesión definitiva por todos os órganos decisorios. Xunta de Galicia, Gobierno Central, Farica Empresa, e iso pode tardar 1 ano ou 2 anos. Por lo tanto, ahora temos 48.000 euros. E eu pregunto, non fixe nada, está aquí pendiente para que ustedes me digan, destos 48.000 euros, que facemos? Porque eu sei o que quere facer a empresa. Compramos a furgoneta ou facemos o camiño de accesos donde vai, perdone un momentiño, donde vai permitir a Red Eléctrica colocar a subestación. É dicir, se compramos a furgoneta, os camiños de acceso da Red Eléctrica non se poden facer, os veciños de Fradelo poden exigir o que falaron que a empresa é que se lle faga a obra, e, por tanto, é elegir ou unha cousa ou outra. Entón, eu pregunto, que é a decisión que queren vostedes adoptar? Facemos, perdón un momentinho, estou falando ben, facemos os camiños para que a xente de Fradelo se sinta compensado porque son onde se van facer a instalación da subestación, é dicir, nos seus terreos, ou compramos a furgoneta. Segundo, eu falei con Red Eléctrica e dicen que, por suposto, que os camiños necesitamos para facer o acceso, para colocar a subestación. Entón, ese é o tema. O tema está ben claro. Hai un proxecto, unha memoria para arreglar os camiños. Pregunto, arreglamos os camiños, compramos a furgoneta. É algo moi claro, porque usted me está preguntando como está a situación, estou explicando. Como estaba o convenio, simplemente, vamos a ver, que convenio. Claro, vamos a ver, ustedes se contan que os camiños non son para a subestación. Esa é a primeira cousa, sabemos de Fradelo, sabemos todo. Eso, con eso non... Eu digo o que a empresa dice. Eu digo que a subestación tamén está en Vilariño. Sí, pero estos terrenos que van con que... Claro, pero eles ten que ir á subestación. Ten que levar ali, claro. Por eso, porque foi o da furgoneta? Porque a furgoneta era de Vía Nariño. Entonces era por medio dos dous concellos. No, era o concello de Viana. Vamos a ver, é que non me deixa. Deixe falar, pero por favor, non minta, eh? No, pero está aí, convenio, como que me estás dicindo que minta? Non, señor, non, jamás minto eu, jamás. Aquí pon, convenio do Concello de Viana. Vale, é que está ingresado 40 e tantos mil euros. Que usted lle queira dar, é que primeiro con a Fradelo, a mí dame igual. No, estou lle preguntando cuál é o máis prioritario a facer. Preguntar que eu non mando xe aquí. Pero usted mandou. Pero que non. E durante, cando se firmou o convenio este? Es que vamos a ver, van a votar a mí para usted, aunque usted o alcalde, que me dice... Pero cando firmou usted o convenio? Pois non sei, a ver se foi tamén o 31 de octubre. Mire, subvención de Red Eléctrica ingresada con data 16 do 5 do 2025. Que fixeron vostedes o 16 do 5 do 25 que estaba ingresado o dinheiro? Fixeron algo, compraron unha furgoneta, fixeron as obras, como todo, empantonado. Non a licitación ten licitación, non hai dúas memorias ou dous proxectos xa dos camiños. E non hai claro, para licitar tamén o outro, está todo preparado. Como que está todo preparado? Pero si, desde que estaba preparado, ustedes non tomaron unha decisión de unha cousa ou outra. Mira a ver cuánto viñeron os cuartos, hombre.
16 do 5 do 2025 ingresado o diñeiro. Si do 16 do 5 teñen o diñeiro ingresado, preparan as memorias e saben tamén que van comprar unha DKV e non toman decisión do 16 de maio. E piden a mí agora que a ver que decisión va a adoptar, a que sea mellor para o Concello. Este no convenio. Pois moi ben, pois fai usted con un se dígalle, pois mira, a miña opinión, usted é isto, e a outra opinión é outra. E nós depois, como estamos de acordo todos os integrantes da corporación de cual é o prioritario, podemos levar a cabo. Eu teño que tomar a determinación, pero que ustedes non tomaron. Pero a mí gusta o consenso, por eso lle pregunto, que facemos mellor? Os camiños ou a DKV? O que eu queira? Leva pleno. Ah, perfecto. No, leva pleno. Pero que non procede ir ao pleno, é unha pregunta que lle estamos a proceder parlamentar. Reúnanos non sei. Perfecto. Falaremos. Pois falamos, porque o Por dúas partes, ademais. o acordo sí que foi a pleno. O acordo foi a pleno. Claro que o teu claro. Pero a ejecución deste acordo competiu a ustedes desde maio. E agora pregúntanos a nós que facemos con isto. Como é que te vou a preguntar? Usted, dígame, quen é o alcalde? A quen lle vou a preguntar? Claro. Eu pregunto yo a ustedes, ¿por qué desde A mí maio? non me pode preguntar, hombre. ¿Por qué desde maio non se Pero a mí non me pode preguntar. Señor, está todo preparado. ¿Cómo le voy a preguntar desde mayo que usted non ejecutó nada? Tuvo todo pantonado. Pues explíquelle os paisanos os vecinos de Flanders o que quere facer. Explíquelle. Que para un convenio que estaba para unha cousa aí, pois xa estaban os cartos para unha cousa aí. Se qualquer cambiar, a mí tamén exactamente igual. No, ¿para qué estaba aí? ¿Para qué estaba parado? En principio, como un convenio, estaban para furgonetas. Ficticio es un convenio. O pleno non vedes. Pero hombre, Non veo. voy a repetir. Mire, ahora xa me permite. Lea outra vez o convenio. Vamos a ver. Que el Ayuntamiento da Proposta de Red Eléctrica colaborar en dos proyectos de interés general consistentes en la financiación para la adquisición de una furgoneta del Cidón Deportivo, que se dice Paquera, y la financiación para el acondicionamiento del acceso a la ermita de Capela. Y Capela de Fladelo y del antiguo camino de Fladelo a Benvibre. Es decir, o convenio contempla que con dous financiaciones podes facer as dúas cousas, pero como unha delas xa se ingresou e a outra pode ou non ingresarse se non aproban todo o proxecto ou tardar un ano ou 2 anos, temos que decidir dese primer ingreso de 48.000 euros qual é o prioritario, comprar a furgoneta ou facer os camiños. Esa é a pregunta. Logo o convenio dice o que dice, que é unha financiación para ambos proxectos. Hai un proxecto de camiños e un proxecto de KV, pero que está máis claro que agua. Eu non sei como le vamos a decir ahora insistindo, cando hai un convenio que dice máis. Venga, pasamos ao seguinte punto. A ver. Venga. É que é increíble. Se hai un proxecto, habrá que ejecutarlo. Pregúntame a mí por que está sin ejecutar. A ver, máis cousas, venga. Vamos a ver, recibiron do xulgado de Tribes a resolución Perdón? recibiron do xulgado de Tribes a resolución das pintadas que apareceron na estación de autobuses. Non. Non recibiron nada. Non recibo nada. Vale, porque hai que facer unha proposta, se me dixeron a mí, tuve que ir ao juzgado, hai que facer unha proposta de gasto, etc. Non lle chegou nada. Pero vostede foi ao juzgado con un asesor jurídico, non? Non. Como abogado? Non. Eso foi dúas veces. Sí. Fundo al veces. O sea, tú ainda non se me repetiu, pero bueno, xa pasará. Non, foi despois, era... No, foi a veces, sí. Había máis implicados, porque aí pintaron o que é o estanco, pintaron o mirariño e pintaron aí. Entonces denunciouse, fixos unha denuncia e fomos ao xulgado. Por de momento non temos comunicación ninguna. Non lle mandaron nada. De momento ninguna comunicación. Vale, firmaron algún convenio coa Xunta por o tema dos lumes? Sí. Sí, xa firmaron. Vale. Voulle fazer a última pregunta, quizás. Sí, porque senón vamos a duramos máis. O tema de xa pagaronse todas as obras do Cooperou? Do Cooperou... Do Cooperou si están pagadas porque hubo que justificadas ante o 28 de novembro. Están pagadas. Están pagadas. E as subvencións tamén, porque había dúas que eran de subvencións. Sí, están pagadas. Tamén están pagadas, cumpriron os plazos, vale, perfecto. E de los lumes, quanto dinero aportou a Xunta nese convenio? Que eu non teño de memoria, eran 200 e pico mil euros, unha parte era para este ano, que por certo nos chamaron de que solicitáramos un anticipo dese diñeiro para poder pagar, máis que nada as persoas que colaboraron, vale? Pero non empezaron a pagar a ninguén aí? Non, ainda non empezamos. Porque outros concellos que Estou pendiente do secretario, cando teñamos secretario, procederemos a preparar. Porque había uns gastos tamén do Concello, como eran agua, como eran comida e todo eso. Todo eso estaba incluído. Había unha motobomba, etc. Todo eso estaba incluído. Hubo daños SB, todo eso está incluído. Sí, todo eso está incluído. Vale, moi ben, pues moitas gracias. Bueno, pues entonces ahora
como outro día estuvemos non discutindo, porque os non discutimos, debatemos, que é lógico, non? Iso, a veces a mellor elevamos un tono de voz, pero bueno, iso é refriega política, pero vamos, iso non ten importancia ninguna. Non, simplemente quero aclarar un tema. Outro día, como estábamos aquí, usted insistiu e persistiu co tema famoso de que pasara co convenio de cobro de impostos, vale? O cobro dos impostos. Eu expliquei o que había pasado do cobro dos impostos, que nos habíamos presentado unha moción exixindo por parte da Xunta que se firmara un novo convenio, denunciamos o convenio, que se firmara un novo convenio para incluir a apertura dunha oficiña de como estaba antes da recaudación, para asesorar a xente, se non podía ser todos os días como mínimo unha vez a semana. Eso foi o primeiro que presentamos. E segundo, que queríamos cederlle o cobro de sancións, etc. Cando alguén incumpre, non temos posibilidade de ejecutarlo, non? Por parte da Diputación. Nos denunciámoslo no mes de novembro, porque había unha cláusula que decía que 6 meses antes do vencimiento desa cesión de impostos había que denunciarlo por alguna das partes. Vostede, durante 6 meses, a pasar de denunciar, non fixo nada, non fixo un novo convenio, perdón, unha nova cesión ca Diputación. Entonces a Diputación chegou a un momento determinado, como non se había feito nada, deixou de cobrar os impostos. Foi cando neste pleno tuvemos que volver a desistir daquilo para que pudera seguir en vigor o convenio, a cesión de impostos, do cobro de impostos. Usted insistiu aquí e persistiu varias veces en que decía o convenio que non había ningún tipo de problema, que eso era ano a ano, é dicir, que non había ningún tipo de problema, que era ano a ano. Por tanto, podía ser cualquier ano desistir dese proxecto de cesión de impostos. Eu dixen que así non era. Eu digo que sí. Vale, e claro, a mí o que me sorprende é que siendo secretario do Concello de Viana, don Silverio Tallón Núñez, secretario deste Concello, siendo alcalde, don Andrés Montesino, a sazón, vostedes, firmaron esa cesión de impostos. Hai muita literatura de que se cede, que non se cede, pero bueno, como ao final son os impostos, vamos ao tema que nos importa. Cuarto, dentro do convenio hai moitos puntos. O número cuarto, entrada en vigor e prazo de vixencia. Unha vez aceptada pola Diputación Provincial. Sino de memoria. Por 4 ou 5 anos, tú cando queiras é unha delegación de competencia. Perdón. Podemos a mínima. Vale. Unha vez aceptada pola Diputación Provincial, a presente delegación entrará en vigor con efectos 1 de agosto de 2009. A presente delegación estará vixente ata o 31 de xulio de 2013 e quedará tácitamente prorrogada por períodos de 4 anos se ninguna das partes manifiesta expresamente a súa vontade de cesar nesto, comunicando con un plazo non inferior a 6 meses. É dicir, se venceu no 13, cada 4 anos vai ser renovando. 13, 17, 21, 25. En 31 de julio de 2025 vencía outra vez esa prórroga tácita. Que fixemos nós? No ano 2024 dixémosle, señor alcalde, faltan 6 meses, vamos a presentar a denuncia do convenio, perdón, da cesión, para que se haga unha nova cesión, non é simplemente facer eso. Vostede non fixo nada, entonces, vostede non fixo nada, e chegamos ao mes de xulio, e a Diputación dixo, señores, isto estaba denunciado, por tanto, non están vigente, deixamos de cobrar os impostos. É dicir, durante os 6 meses usted non fixo o que se había acordado en pleno, que usted se comprometeu a facelo. Perdone, eu invito, como teño aquí un convenio, aquí a cualquier cidadano que... Non é convenio, é unha delegación, usted é... Outra vez, é igual, hombre, volvemos outra vez ao tema semántico. É a delegación, é unha delegación de facultades. A delegación de facultades, perdone, dice ben claro, tácitamente. Tú podes facer unha delegación por 5 anos e cada ano podes retirar. Que sea capaz de persistir con de noite. É que é increíble. Estou lendo aquí a delegación de facultades, usted dito, deixo aquí encima da mesa. Se atopan algún sitio donde diga que é ano a ano, cando aquí dice se renovará... Con 4 ou 5 anos poderá quitar antes de 6 meses. Eso non figura. Pero vou a ler a cláusula, mire. A presente delegación estará vigente hasta o 31 de xulio de 2013 e quedará tácitamente prorrogada por períodos de 4 anos se ninguna das partes manifiesta expresamente a súa vontade de dar conta de comunicando con unha antelación de 6 meses. Se usted ten un convenio que dice aquí ben claro que vence o 31 de xulio, que é unha delegación,
ou a delegación de facultades se pon ben claro, pero ustedes é que son capaces de delegar, non digo un perigo. Estou lendo o convenio, a delegación. Mira, tú tienes que hablar con Miguel y Miguel te lo explica. Perfectamente. Y dejamos de discutirlo. Y que nos lo diga un técnico. Pero vamos a ver, pero non é unha delegación formada por ustedes. Sí, a ver, é por a Diputación, é que dice, vou a repetir, que vence o 31 de xulio de 2013 e cada 4 anos hai que prorrogada. E para que é desistilo, ten que unha parte denunciarlo. Ustedes non o denunciou, denunciámoslo nós. Claro, ni para ti ni para mí, van a decir, punto. Van a eso e non vou decir o que queira, porque mira, o que é clarísimo que cualquier cousa que firma obriga. Isto firmado por a Diputación e por o alcalde. Fíjese, usted é alcalde e o presidente da Diputación. Firmaron unha delegación de facultades aceptándoa. E a Xunta, a Diputación, pon as condicións. E dice cuáles son as condicións. Dice que este convenio renovase tácitamente cada 4 anos. Así que, por favor, deixen de tratar de disculparse a súa negligencia. Van a fazer a pregunta que van a decir. Bueno, pero é igual. Haremos a pregunta que usted queira. Usted pode facela por escrito. Pero mira unha cosa, cada un estamos, un dice o barrio e outro xo, non nos pomos de acordo. Entonces que non lo diga alguén. Pero que, de verdad, señor vocero, que eu non digo ni abre ni xo. Estou dicindo que dice o convenio, que firmou vostede. Xa lle explicaron, o que pasa que usted non lle entraba na cabeza nunca. Pero non vamos ao pleno. O sea, que entonces esta cláusula que firmou non ten sentido. Non ten sentido ningún porque ano a ano. É unha delegación de competencias. Claro, e a delegación de competencias retira ano. Para que por que cada 4 anos? Dígalle vostede. Non, dígame usted. Para que por que cada 4 anos? Dígalle vostede, porque é imposible, xa lle digo, van a fazer pregunta, por que vamos a estar a rear? Pero é que eu estou lendo que por aquí, vale, pues xa está. cada 4 anos, vale, bueno, dito isto, eu estou lendo a delegación de facultades que ustedes firmaron. Eu que dice, me faga unha pregunta, esa explicación, porque, que non a conteste. Pero esa explicación, porque chegamos ao mes de julio sin o convenio prescrito. O sea, a delegación prescrita. Falamos 50 veces con usted, home. A ver, salvábamos, tiñamos un acordo co vicepresidente, home. Tiñan a persona xa para vir aquí. Vale, que non se fixe, moi ben, pero non veñan con outras cousas. Bueno, vale, pois non sei se hai máis, alguna pregunta máis. Se dirige. Non? Alguén do público quere facer unha pregunta? Sí. Nos plenos, nós, como terminamos o pleno, damos facultades para que a xente nos pregunte. O tema de perder os tantos respondo a cousa como vos parece. Nos para que vos vaya a seguir para diante, foi porque fomos a Arguenas e prometeronos obra social. Non lle vamos firmar, mentre non se arreglen os camiños, Pois explique yo a estos señores do Grupo Popular. Non vamos, explique. Nos tratamos con Javier en obra social que nos iba a dar 48 millones. Explique yo. E dixemos que sí, que íbamos a chegar a un acordo, e así por las boas. Agora resulta que nos arreglen os camiños non vamos firmar eso, van ter que ir a protección. Entón, posiblemente, eso todo que están desde aí, de camiño, todo que quede todo un no aire. Non. Pois abaixo. Non queda no aire porque hai un convenio firmado tú para con Javier e dille, agora que sea... Pero con Javier se nos vamos por ver. Vale, pero vamos a ver, o Javier é o que ven, o Javier ten outros jefes que é o que ven aí. O Javier, que ahora a cousa está, os camiños vanse para ele. E queda parte dos camiños ainda van a quedar uns 40 ou 50.000 euros. Que se o piden que ten que ser para maiores, para que entraen máis do que é o convenio. Queda unha parte máis, vale, eso, oye, que se empece por os camiños, aí non me meto en nada. No. A ver, eu estou adelantando, pero no momento que expoñamos isto ao veciño, vai dicir que confirmar, segurísimo. Vos que diréis? Claro, de todos o que nos... Porque eso que a nos extremo fomos nos, o dos camiños, o do coche, nada. Tú sabes, Andrés. Sí, claro. Dixanos que se vamos ás dúas, que nos iban a aportar en obras sociales e dinheiro. Resulta que ahora a obra social non se paga que vamos firmar. Pero que dixo que non se patía? Pero non se falan nin firmar. Vale, pero que dixo que non se patía? Que non dan as todos os premios. É unha empresa nacional. Sí. Vale, como non se vai a fazer? Non se van a dar os permisos? No, pero os veciños... Vale, esa é outra cousa, pero bueno, que se leu aquí que dice que dun ano ou 2 anos. Non, é unha empresa nacional que ten todos os permisos, xa. Todo. O sea, que vai a primeiro os camiños ou vai outro, a mí me dá exactamente igual. Me lavo las manos. Como? Que vayan primero os camiños, o que vaya primero a furgoneta, non ten nada que ver. Que non me meto no orden de... Eu estamos avisando, pagar a furgoneta, que non tiñamos os camiños firmados, non vamos firmar. E se ahora mismo xa non tiñan as cartas tampouco, sabendo isto. Pero non é nada, estamos gritando, isto non é nada. Bueno, eu aviso. Vale, que tengo que contestar igual, cara, non sou meu. Non sei, contestei.